Están de acordo con Gustavo para ver se poden todos remontar e seguir. Os Somozas, como campeón, se lle gaña por 2-0 ao Valladolid B, será novo equipo de segunda B. Partido que veremos en directo domingo a 6 menos cuarto. O Cerceda ten que facer o propio, un 2-0 ante o Tenerife B, para continuar na pelexa. O Pontevedra empatar a máis dun gol en Portugalete e o Oeiro con 1-0 ante o Náxara continuaría tamén polo ascenso. Bueno, pois eu despois de ver os resultados estou de acordo con Gustavo, todo é remontable. Todos poden remontar e ademais tres deles xogan o partido de volta na casa e neste tipo de promoción, sobre todo en terceira división, xogar na casa o segundo partido dache moito. Moitísimo. Os 4 marcaron. Bueno, os 3 de fora marcaron, que para mí é vital, non? Reduce moitísimo as situacións e creo que teñen posibilidades, sinceramente. O compañeiro de Castela León non captou as imaxes do primeiro gol. Esta é a acción do 2-0, marcado de penalti polo filial do Valladolid, Rubén Díaz. Por certo, estaba Caminero, vendo o partido. Despois Caminero, das celebracións... Estaba con Braulio, director deportivo do coruñés Braulio do Valladolid. E este gol pode ser fundamental. Ese penalti cometido sobre Luis Ángel, aí está a xogada, eu creo que un penalti claro. Ese empurrón cando entra na área, ben forzado por Luis Ángel, marcado, transformado polo xogador canario e que lle daba aos Somozas nese momento o 2-1. E que de feito os Somozas no minuto 90 estaba con ese resultado de 2-1. Se foi unha mágoa non aguantar un pouquiño máis. Sí, minuto 90, ese remate de cabeza do central Iván Casado deixa así a eliminatoria. 3-1, pero cun 2-0, a isto dase a volta. Mais cousas, imos cos equipos que aínda terán que superar, aparte desta, outras dúas eliminatorias. Por exemplo, o Pontevedra, Gus, que non pasou do empate ante o Portugalete. O Pontevedra, iso que comezou adiantándose, bueno, un partido no que os goles chegaron en un minuto e o Pontevedra que terá que sufrir, Tito, Sí. pero bueno, un gol, vimos dous equipos moi parellos. Non, a eliminatoria creo que vai estar igualada. O Pontevedra durante todo o ano estivo xogando con marcadores curtos. Marcadores curtos, sí. 0-1. 0-1, 1-0, 0-1, entón, bueno, creo que pode. Bueno, tenga o hándicap que ten que marcar sí o sí, fora, eso sí que non o pode evitar, pero bueno, creo que o Pontevedra está capacitado para poder pasar. A clave marca no minuto 40 este gol de Pablo Carnero a piques de chegar ao descanso. Este gol de Carnero, pichichi do Pontevedra, e xusto un minuto e medio máis tarde, cando todo parecía que podía chegar a ese tempo de lecer en vantaxe, pero un minuto máis tarde marcou Sancho para o Portugalete. Se que iso o Pontevedra aguantara iso algúns minutos máis... Sí, ata o descanso. Sí. Podía ter sido un 1-0 que sería un bo resultado para o partido de volta. Ao final, empate a 1, o Pontevedra mesmo puido conseguir a vitoria, oportunidades claras, e eu creo que o equipo de Mano Fernández vai ter as súas ocasións no encontro de volta. Hemos empatado, nos han hecho un gol, evidentemente que nos duele, pero hay un partido de vuelta y lo vamos a competir para intentar ganar. No he visto yo esa superioridad del rival como para ir allá con el miedo de no conseguir la victoria. No me voy derrotado de aquí, ni mi equipo se va derrotado hoy de aquí. Complicado tamén para o Boiro foi o partido que disputou en terras rioxanas ante o Náxara nun campo moi difícil, cunha actuación arbitral tamén polémica, en fin. Bueno, este eu creo que é o mellor resultado, polo menos o máis remontable. O Boiro que con gañar 1-0 no partido de volta estará metido na segunda eliminatoria, e todo gracias a que conseguiu marcar fora da casa. O que pasa é que tal e como se puxera o partido con este 0-1, o gol de Bendaña, un 2-1, non sabe ben. Sí, sobre todo, tendo en conta que hai un gol aí que se vamos a ver ahora un pouco estrano, unha situación... Este, non? Sí. Aí estamos a ver, remate de cabeza, onde bota esa pelota. Yo penso que iso non entra, pero vamos. O árbitro asistente dá gol. Seguramente se o partido fose en Barraña en vez de no campo do Náxara, non tería dado o gol. É que non se pode... É imposible de apreciar cunha soa cámara. Aí o mellor situado era o árbitro asistente, pero por como bota o balón rexeita no chan e sae por riba do travesero. Moi difícil que ese balón entrara totalmente, moi difícil. Home, pode ser. Por certo, que lle custou varios cartóns amarelos aos xogadores do Boiro
entre outros, creo que era Cardeñosa, que non vai poder xogar o partido de volta. Iso é o peor. E despois